flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O desterro. Fíxese, unha cela danada. É intolerable. Amañe iso, veña. Aquí hai sucidade, é intolerable. Ui. Están pedaleando moi a modo. Quero máis entusiasmo. Pedaleen os dous a toda máquina. Ai, que porcallada é esa? Son panos do nariz, señoría. Que noxo, pare de asoarse e traballe. É que non me sinto ben, señoría. Teño alerxia. Alerxia? Aquí non se ten alerxia. Sería intolerable. Cure inmediatamente. É unha orde. Nesta colmea compre preservar o acatamento, a eficiencia, a disciplina. Desculpe por interromper, señoría, pero xurdiu un contratempo na entrada. Precisará de min, por suposto. Todo o teño que facer eu. Intolerable. Atrás! O dereito de acceso á colmea está limitado únicamente ás abellas. Non queremos entrar, estamos aquí agardando por Maia. Unha abella como é debido declinaría manter relacións cunhas criaturas tan sumamente entregadas á nugalla. Non lles fale nese ton. Non ten dereito, señor Cera da Abella. O que? Falo no ton que me parece e ademais ordeno que te dirixas a min polo meu título, que é Primeiro Ministro. Como queira, Cera da Abella. Veña, vamos. Carai, como te lla repuxeches? Sí, pero o bolídica é capaz de vir. ¡Ah! ¡Qué impertinente! Isto é intolerable. Penso continuar coa inspección e descargar a carraxe con outra abella calquera. Ten aí unha mancha. Rápido, váyase lavar. Ai, a despensa. Este lugar constitúe o celme de toda a inspección. Oh. Aquí hai pó, vai moir a da limpeza. Ui. Ui. Ah. Primeiro ministro. Primeiro ministro. A súa señoría. Hola. Que? Agora teño que levalo preso. Como dixo? Mire para ali. O recipiente da xelea real foi profanado e os restos que ten na boca apuntan claramente a que vostede é o culpable. Non, iso é imposible. Érgase. Paren, estean quietos. Isto ten que ser un erro intolerable. Maxestade, eu non alcanzo a entender por que tiña toda a cara manchada con esa xelea. Lamento, Cera de Abella. Confiaba na súa boa vontade, pero mire, non admite dúbidas. A pena por este delito contra a coroa é o desterro. O desterro! O desterro! Veña, Willy! Toma, Maia, tócache a ti. Oh, é o ministro. Ei, esperade por min. Oh, que lle pasará? Oh. Pero por que está chorando? Pasoulle algo? Pasoume algo, pasou. Fun vítima dun complot artellado contra min. Unha situación completamente intolerable. De que complot fala?
Acusaronme a min de sustraer a xelea real, cousa que eu, leal e honrado servidor, non faría nunca na vida. É todo un complot, pero non o podo demostrar e prohibiuseme a entrada na colmea. Deixame a min isto, voume poñer a investigar. E se é inocente xa toparei eu o culpable. Dilo en serio? Pois veña, poñedevos a traballar. Podía dar as grazas, digo eu. E iso por qué? Se me axudas non vas facer nada de máis. E onde me podería refuxiar mentres ti demostra a miña inocencia? Pódese meter na silveira. É un sitio moi tranquilo. Vaia cos meus amigos. O que? Pra Silveira logo. Ti tamén, Maia. Non queremos quedar con ese resmón que non nos pode ver diante. Tranquilos, que non tardamos nada. William e eu volvemos nun vira-vira. A parte, é a oportunidade perfecta para lle demostrarmos que non sodes unhas criaturas nugalleiras. Veña, que marchamos. Teño cheu pinta de transportista. Levasme a ti. Veña, bulindo. Orde, eficiencia e disciplina. Willy, nada máis chegar, rexistrámolo ao almacén. E logo non sabes que ali hai un garda. Tranquilo, o garda xe cho deixo a ti. Como? Xa está, xa o trouxamos á silveira. Vostede póñase cómodo. Que nós marchamos por aí. Non vos movades. Xa esquecestes que Maia vos mandou aos tres quedar aquí comigo. O que dixo Maia foi ¡Silencio! Que lugar máis feo e intolerable. Compre colocar un par de follas para que sexa un pouco máis acolledor. E quero néctar para almorzar. Xa, e que máis? Nada máis. A traballar. Maia pediunos que fósemos boiños con el. Acordaste? De acordo. Se quere, señor ministro, pódolle preparar unha boliña das que fago eu de cote. Un presente. Grazas polo detalle. Aceptocho. Apetecelle entón unha de follas, carriza e tamén néctar. De acordo, pero non son dos que teñen paciencia, así que poñedevos a traballar inmediatamente. Hola, que tal? Quen anda aí? Cambio de quenda. Dixeron que me tocaba vir a min. Contratáronte, porque non recordo verte antes por aquí. Sí, a media xornada, para así poder traballar e non perder días de escola. Carai. Pois ninguén me comentou nada. Vou ir falar co meu superior agora mesmo, porque a min isto cheírame a esturro. Vaya, eu espero aquí diante facendo garda. Que? Encontraches algunha cousa? Un pano. Moi raro me parece que o deixara aquí o ministro. Pois sí, fomos nós. Collemos a xelea real e botámoslle a ela as culpas, pero foi porque nos ten moi cheos, non hai que no ature. Pero pensamos que lle ian botar un sermonciño, non que o foran desterrar. Iso sí, a raíña nin chío. Se non botanos a nós... Penso que xa dei coa solución. Aquí lle vai, señor ministro. O néctar, a carriza... É unha boliña que preparei agora para vostede. Pero ti que carriza me fuches traer? E iso de onde saiu? Eu non tomo máis ca néctar de nenúfar. E esa cousa que é? Ai, que fedor, que noxo! Ai! Era visto, non valedes para nada. Como sempre, as cousas teño as que acabar facendo eu. Oi, teña moito cuidado. Mire que non coñeza a pradería. E pode ser moi perigosa. Perigosa. Será para vosotros. A parte de la cazán son tamén uns mexericas. Que perigo vai haber aquí? E malo será que non dea encontrado uns nenúfares. Algúnha poza ten que haber cerca. Ai, xa sabía eu, pois se hai nenúfares, hai néctar. ¡Wow! ¡Ay, qué delicia! Bota, Malara! Aí xa vai! Colla! Vou! E logo cera da vella. Foi ver se atopaba por aí un pouco néctar de nenúfar. Ainda boa que marchou, o único que fai é rosmar. E a boliña non má quixo. Pero se foi por nenúfares, entón iría ata a poza. Veña, vide comigo. Vos non vos movades daqui.
Isto é intolerable. Non se vos ocorra achegarvos a min. Oe, abusona! Veña, primeiro ministro. Que fino estiveches, ben. Que aprendan esas ras. Iso, somos os mellores. Salvástesme e fostes vos os bichoquiños. Sí, porque aínda que vostede non se portou ben, os meus amigos teñen uns corazóns grandísimos. Ai. E o misterio da xelea real xa quedou resolto. Ten que perdoar, señoría, pero os ladróns fomoslle nós. Collemos a xelea e botamos as culpas a vostede polo duro e severo que é sempre connosco. Fixeste a boa. Isto é intolerable e ídelo pagar. É que vostede é moi estrito, primeiro ministro. E dígolle que ten moito que aprender dos meus amigos. É o que? Pois a ser máis agradable. Para min é unha grande honra, vosa majestade, volvervos o recipiente de xelea que encontrou Maia, quen hoxe nos acompaña. E eu non conto, fun o que distraeu o garda. Estes dous son os culpables que procuraron deshonrarme. Con todo, debo recoñecer que foi a miña extrema severidade a causante de toda esta confusión. E por iso mesmo vos prego, vosa majestade, que me perdoedes a min e que os perdoedes a eles tamén. Cera de abella, esa indulxencia é meritoria dun primeiro ministro. Recuperará o seu cargo. E vostedes quedan absoltos, sempre que non o repitan. E colle uns días para curalo a resfriado. Achis! Quietiños, para onde vos parece que ides? Antes de proseguir hoxe coa miña inspección, quixera comunicarvos unha cousa. Como, a ver... Fale, señoría, vostede váialle dando, xa verá que non é tan complicado. Grazas. Ale, xa está. Preciso unha inspección para recuperarme.